Así, o máis verdes que poidades. Que se note que vimos do Corgo. De onde Loi, de Rubiás. Como non imos presumir de onde vimos? Se aquí, entre tanta natureza, non nos falta de nada. Xa o di Eloi, isto é o mellor que hai. A xente aquí é encantadora e preocúpanse moito por nós. E aínda que esta vida é un luxo, a sensación de montarnos no camión é indescritible. E chegar a túa mesa, iso sí que é felicidade. Por iso Eloi lévanos cada día a Gadis. Porque Gadis sempre che dá o mellor. E o mellor sempre ten unha historia que contar.